¿Qué tal? Hola. Una zona muy tranquila. No ten playa, eso sí. O sea, Claro. Pero vas con otro motel. Y son olimpiadas. Estas son... Estoy diciendo en serio, o de... Está facendo un estreño en Galicia. O de Ponto da Moga, que é en Galicia. E a Vieira... Hasta Burdeos con 5 días. Probar o viño. Inaugura allí Verso Martín, Sí. Mantilla de Verso. Sí. Un restaurante, la verdad que... Bueno, muy bien, que estamos ya, ¿no? No podemos de comida, Por certo, sí, sí. No, pues nada. Moitas gracias. Eu fixe un camino. Sí, Sí, pero eu fixe un de inverno. Vale, así que por nada. convenientemente que Pablo. Facemos o camiño. Ainda que isto se suba, como eu digo, tiene un compromiso a... Así que queda invitado e dicir que sí, ¿eh? Falamos da posibilidade e isto a falla máis foi unha cousa que falei tamén, e me planteaban os outros 3 presidentes de Diputación, de facer transferencias recíprocas de titularidades. Hai estradas que comunican 2 provincias, o mellor, estradas que pasan por lugares de especial interese para unhas 2 administracións. Bueno, quedamos en constituir un grupo de traballo, constituirlo además de xeito inmediato. Eu creo que se pode, pois, a volta do mes de agosto, constituílo para que os técnicos analicen as posibles estradas, titularidade de cada administración, que nos poidamos intercambiar mutuamente, cunha única condición, que creo que é perfectamente entendible, que cando se faga ese traspaso, a infraestructura que se traspasa, a estrada ten que estar en perfectas condicións. A partir de aí, cada administración que adquira titularidade será o responsable do seu mantemento, tamén frente aos usuarios, pero o traspaso tense que facer en perfectas condicións.